Pleno, hoxe 5 de xullo, reunidos neste salón de plenos, recollendo as solicitudes de diferentes colectivos moañeses, o Concello de Moaña acolleu de forma mancomunada entre os tres partidos representados na Corporación Municipal a proposta de nomear a don Manuel Méndez Fraguas, fillo adoptivo do Concello de Moaña. Vamos a decir máis ou menos como vai a transcorrer o pleno. Primeiro, o secretario da Corporación vai dar lectura da tramitación do expediente. Segundo, vai haber a intervención breve das tres instructoras, que é Colomba López Freire, Coral Río Santomé e Marta Freire. Despois, acto seguido, a intervención do portavoz dos colectivos Gonzalo Río Costa. Despois, a intervención dos portavoces da Corporación José Manuel Millán do BNG, Susana Varela Santiago do Partido Popular e Víctor Pastorino do Partido Socialista. A votación, como toda a corporación está totalmente de acordo con este nomeamento, a votación vai ser por asentimento. Despois vai haber unha entrega de diploma e unhas palabras de don Manuel Méndez Fraguas, que se encontra presente, e a despedida do alcalde finalizando o pleno. Entón, abrimos o pleno municipal, otorgándolle a palabra ao secretario da corporación, que vai dar lectura á tramitación do expediente. Con data 8 de marzo de 2012, unha comisión de veciños presentou ante esta alcaldía proposta para o nomeamento como fillo adoptivo de Moaña de don Manuel Anxo Méndez Fraguas, acompañando a relación dos méritos que avalan para facelo merecedor de tal distinción. O Reglamento Municipal do Concello de Moaña para a concesión de honores e distincións sinala no seu artigo 3º que o expediente para a concesión de honores poderá incoarse por solicitud de 300 veciños ou veciñas residentes maiores de idade inscritos na correspondente padrón municipal de habitantes. Que no acordo de incoación do expediente deben expresarse concretamente os feitos ou circunstancias que deban ser obxecto do expediente, a persoa ou entidade que deba ser galardoada e a clase de honor ou distinción que se pretende que se lle sexa concedida, con base nos merecementos contraídos para co Concello de Moaña. Así mesmo, deberá nomearse un instructor ou funcionario ou funcionaria a que se nomea para o cargo de secretario ou secretaria. En sesión plenaria celebrada en data de 30 de marzo de 2012, o Pleno da Corporación, de conformidade co artigo 3, parágrafo 1 do Reglamento, acordou iniciar expediente para otorgar a don Manuel Anxo Méndez Fraguas a distinción de fillo adoptivo de Moaña, nomeando as concelleiras dona María Colomba López Freire, dona Marta Freire Riobó e dona Coral Río Santomé como instructora do expediente, a don Carlos Piñero Sarmiento como secretario para a súa tramitación. Recabados antecedentes de tramitación adicional a previamente presentada respecto da acreditación dos feitos habilitantes do nomeamento, as xuíces instructoras do expediente formulan proposta de nomeamento en data de 16 de maio de 2010. A citada proposta de nomeamento foi exposta ao público mediante publicación no tabuleiro de editos do Concello entre os días 23 de maio e 8 de xullo do presente ano, durante os cales os veciños e veciñas puideron presentar reclamacións e excepcións que estimasen oportunas. De ser o caso, a Comisión emitirá informe respecto das reclamacións presentadas. No citado prazo de exposición pública non se presentaron alegacións. De conformidade con o artigo 3, parágrafo 7 do Reglamento Municipal do Concello de Moaña para a concesión de honores e distincións, procedes a dar lectura á proposta de nomeamento emitido polas instructoras do expediente, de conformidade co parágrafo 5 do citado artigo 3, que se someterá a votación deste pleno e requerirá para a súa aprobación o voto favorable das 2/3 partes do número legal de membros da corporación. Pasamos a proceder á lectura da proposta formulada polas xuíces instructoras. Proposta para nomear a don Manuel Anxo Méndez Fraguas, fillo adoptivo de Moaña. Solicitantes e instructores do expediente: Colomba López Freire, concelleira delegada de Cultura; Coral Río Santomé, concelleira do BNG; e Marta Freire Riobó, concelleira do PSG-PSOE. Antecedentes: o día 26 de novembro de 2011, Xesús Cancelas Franco e Xosé Carlos Villaverde Román, en representación da comisión formada por Mari Carmen Moreira, Cid Ribón, Gonzalo Río Costa, Ateneo de Moaña, Jorge Blanco Cancelas, Comparsas da Taza, Eugenio Nogueira Cancelas, Unidade Galega e os da Taza, Miguel Costa Fernández, Ascón, Manuel Currás Meira, Ascón, Xosé Carlos Villaverde Román, Acenós, Suso Cancelas Franco, Plataforma pola Supresión da Peaxe, e Rufino Marcia Corrales, Asociación Vecinal Berlucero Piñeiro, entrega un escrito dirixido ao Grupo Municipal do Partido Popular en Moaña no que expone que Manuel Anxo Méndez Fraguas, natural da parroquia de Loureiro, Cotobade, e procedente de Marín, chegou a Moaña en 1972, onde lle foi outorgada a praza de mestre no Colexio Amador Montenegro Saavedra, máis coñecido por Río.
Méndez non só se integrou perfectamente na sociedade moañesa, senón que desenvolveu e participou activamente en proclamacións, eventos, acontecementos de carácter cultural, deportivo, político, cívico, musical, etnográfico, folclórico, etc., que se resume no seguinte punto. Entre 1972 e 2010, como profesional del ensino, desenvolveu innumerables actividades complementarias ao seu labor docente, revistas, exposicións, entroidos, maios, excursións, recitais, concursos, fotografías, natureza e unha morea de animacións para os alumnos. Aproximadamente en 1973 dase de alta como socio de Ateneo e participa no equipo de fútbol nos campeonatos de Pragas. Durante os anos 1974 e 1975 foi elixido presidente desta sociedade que destaca pola súa programación encaminhada á recuperación e potenciación da cultura galega. Na etapa de transición democrática milita na ANPG 1975-1977. A consecuencia dos resultados das primeiras eleccións xerais, dimite en 1979 da ANPG para apoiar a Camilo Nogueira na fundación do Partido Obreiro Galego. En 1978 participa na gran manifestación sobre a necesidade de construir novos colexios que colabora co Comité das COU na súa crise, organizando entre os moitos apoios unha gran poxa de cadros doados por artistas galegos. Preséntase ás primeiras eleccións democráticas, 1979, como candidato a alcaldía por parte da coalición Unidade Galega. Consegue ser a segunda lista máis votada, despois de 11 de enero. Debido aos pactos do Hostal, non foi nomeado alcalde, pero sí concelleiro de Educación, Cultura e Medio Ambiente, así como responsable do personal. Do seu selo conservamos hoxe a formación inicial da Alameda de Moaña e as plantacións de árbores na Xunqueira. Como concelleiro de Unidade Galega, embarca no Surelo, 1971-1972, para protestar contra os vertidos nucleares na fosa Alanda. Con estas reivindicacións lograron a moratoria que desde 1973 proíbe utilizar o magma vertedoiro de residuos da enerxía nuclear. Xunto con 4 amigos promove en 1983 ata 2002 a Comparsas da Taza e unha asociación gastronómica do mesmo nome. O seu traballo foi fundamental para legarnos un arquivo sonoro gráfico onde tamén recolleron partituras de entroido de principios do século XX. En 1985 intégrase na AC, NOS, a través da sección de imaxe e son, colabora na creación de audiovisuais, diapositivas, fotografías, cine, recuperación de fotos antigas e montaxe de exposicións. Tamén se afeccionou ao mundo da micoloxía, organizando durante 2 anos conferencias, exposicións e saídas de campo na cultura de congresos. Desde 1999, que asumiu a presidencia da Plataforma pola Supresión da Peaxe de Rande, deulle unha boca a reivindicación, dinamizando unha estrategia que eliminaría na supresión en 2006. Sábese que en 1994 participa activamente na Asociación Vecinal de Reducción de Piñeiro, colaborando en la directiva das reivindicacións, publicacións, exposicións, sinalización dos lugares, charlas, etc. Ainda hoxe, despois do seu pase á xubilación, mantense un compromiso con Moaña, dando conferencias, montando exposicións e traballando nas publicacións sobre a historia gráfica do concello. A vista do expresado, é obvio que tanta dedicación e entrega para mellorar a Moaña é produto do cariño que era noso concello. Por iso, a Comisión arriba nomeada considera que estamos ante unha das persoas máis significativas dos últimos 38 anos da historia local e que reúne méritos dabondo para ser nomeado fillo adotivo de Moaña, de acordo das normas do Reglamento Municipal para conceder honores e distincións, aprobado en pleno del 26 de marzo de 2010. Posteriormente, a citada comisión existe un escrito con data de 7 de marzo que no sustancial é a transcripción literal do escrito do 26 de nobrero de 2010 coa engalla seguinte. Ainda hoxe, despois da súa xubilación, mantén compromisos con Moaña. Prova diso é que actualmente é directivo e colaborador de AFAM e segue traballando nas publicacións sobre os volumes Moaña Historia Fotográfica 1 e 2, dos que é coautor. A vista dos expresados, solicitalle teña ben concederlle a don Manuel Anxo Méndez Fraguas o título de fillo adotivo de Moaña, así como recoñecemento a súa sensibilidade pola natureza, unha placa de inscripción que propoñemos localizar no Parque da Xunqueira, dado o gran labor pola recuperación deste areal realizado durante a participación pública como concelleiro de Medio Ambiente na primeira legislatura desta etapa política. Por todo expresado, os veciños e veciños asinantes agradecenlle a presa nas formalizacións e procedementos requiridos no Regulamento Municipal do Concello de Moaña para conceder honores e distincións, aprobado no pleno de 27 de marzo de 2010. Este escrito venga acompañado de 464 sinaturas. Consideracións legais. Tendo en conta o Reglamento Municipal do Concello de Moaña para conceder honores e distincións, de acordo co indicado, propoñemos que o Pleno do Concello de Moaña nomee a don Manuel Anxo Méndez Fraguas como fillo adoptivo de Moaña.
Pasamos entonces ás intervencións breves das instructoras. Ten a palabra Colomba López, concelleira. Boas tardes a todos e a todas. Neste 2012, no que se cumpre 50 anos da primeira edición da obra Memorias de Neno Labrego, de Xosé Negras Vila, non podemos deixar de lembrar que Manuel Méndez Fraguas foi tamén de nacemento un neno labrego dunha aldea chamada Loureiro, en Cotobarro, procedente dunha familia que se trasladaría dende a súa terra de Montes interior a Tamarín, no litoral da ría de Pontevedra. Ese tránsito de Galicia agraria a mariñeira dende rural ao urbano validou demográficamente o interior de Galicia dende os anos 60 do pasado século. Unha época de carencias na calidade de vida, un camiño que realizaron milleiros de persoas ilusionadas a prol dun proxecto da vida mellor en Pontevedra. Vigo, Madrid, Barcelona, Alemania, Suiza ou como Manuel Méndez en Moaña. Ao revés que moitas vilas do interior de Galicia, Moaña, nos anos 70, deu un salto económico, demográfico, educativo e sociocultural que significou a nosa maior transformación no século XX. E sen deixar de ser un concello cada vez máis emigrante, pasou a recibir tamén a chegada de persoas que se encontraron aquí o que non había, ou había en menor cantidade, nas súas localidades de procedencia. Aqueles foron os anos onde Moaña comezou a ser máis hospitalaria e cosmopolita. Unha casa aberta para vivir e traballar, unha filosofía que aínda forma parte da nosa identidade. Moaña como pobo acolledor que axuda a integrarse, que comparte o que hai á mesa sen facer distincións de credos, niveis económicos ou procedencia territorial. Dende a terra de Montes, os históricos canteiros que labraron a pedra por toda Galicia, ao morrazo das mariscadoras, as atadeiras e os mariñeiros, vai tan pouca distancia como o abrazo cordial que celebramos hoxe como os máis entre o interior e o litoral de Galicia. Saúde, longa vida e feliz estancias nas terras de Moaña, o noso fillo adoptivo do concello. Pasamos a palabra a segunda instructora, Coral Ríos. Boas noites a todos e a todas. Eu, pola miña parte, dar grazas toda a parte que me toca dentro desta corporación e do Grupo Municipal do Meligá de participar nesta homenaxe a unha persona tan querida e admirada por mí. Foi un placer ser a súa alumna e sigo yo recordando como aquel piqui de barbas e melenas dos anos 70. Cando viñeron para Moaña, el, Elisa, Miguel e Laura, xente nova e preparada e implicada co seu contorno, deronlle un novo concepto á escola e mestre. Revisando polo miúdo a súa trayectoria, podo confirmar que Manolo é o máis parecido que coñezo a un home do Renacemento. Sabe de todo e vale para todo. E nós temos a sorte de telo en Moaña. Por iso podo afirmar sen ninguna dúbida que é máis que merecedor da distinción de fillo adoptivo de Moaña. Moaña e os moañeses temos que agradecerlle profundamente a Manolo e a Elisa que decidiran quedarse a vivir en Moaña. Moitas gracias. Boas tardes a todos e a todas. Hoxe estamos aquí celebrando un reconhecemento á labor de Manolo Méndez, un reconhecemento cuestionable por parte do equipo instructor, por parte de todos os veciños, de sobra coñecidos os seus méritos, como xa nomeraron as miñas compañeiras. Falar de Manolo Méndez é falar dun home que fixo neste pobo a súa vida, que traballou nel, que nel dedicou as súas loitas, un home inquieto que no seu día a día intenta profundizar e seguir investigando na historia da nosa vila. E hoxe estamos rendendo homenaxe a un home que non dividiu en ningún momento, como se fose un moañés máis de nacemento, en participar nos distintos movimentos sociais, culturais, políticos do noso pobo. Un home que en etapas moi duras tuvo un papel moi activo ao fronte de moitas plataformas, de moitos colectivos, sempre pondo por riba os intereses de Moaña por riba de cualquier outro tipo de interés. Pero, sobre todo, eu quería falar do meu vínculo con Manolo Méndez, eu como exalumna do Colexio Público de Reibón. Camín Méndez é un mestre con mayúsculas, unha persoa que entende o que é a educación, que máis dunha aprendizaxe é un vínculo entre o alumnado, profesorado, que intentou sempre facer da educación como un contacto dos alumnos co entorno
non podemos esquecer os exalumnos que estábamos esperando as súas clases para que ele sempre nos sacaba a playa, o monte, a que coñecermos o entorno de Moaña, e para min Méndez fixo de nós uns pequenos investigadores durante a nosa docencia. Penso que sempre vai ser así, falar de Moaña vai ser falar de Manolo Méndez, e falar de Manolo Méndez vai ser falar de Moaña. Entón este vínculo penso que é incuestionable para que hoxe se nome fillo adotivo deste pobo. Nada máis. Pasamos ahora a intervención do portavoz do colectivo Gonzalo Riobó. Señor alcalde, señoras e señores concelleiros, teño o honor de me dirixir a vostedes facendo uso da facultade que me otorgaron os meus compañeiros de comisión para manifestar a nosa satisfacción e inmensa alegría polo resultado unánime desta votación que se vai a celebrar, pero xa temos o compromiso de que vai a ser unánime a favor de nomear fillo adoptivo a don Manuel, ao noso veciño don Manuel Anxo Méndez Fraguas. Coa súa atinada decisión, que sinceramente agradecemos, non fixeron vostedes senón que levar o listón de ennoblecimento dun pobo que sabe recoñecer e agradecer aos seus veciños os traballos e desvelos a prol do melloramento e defensa dos valores e dignidade precisos cara ao engrandecimento cultural, material e humano dos seus habitantes. Somos conscientes dos esforzos que algúns de vostedes tiveron que facer para superar cuestións persoais e diferencias ideolóxicas e porse á altura dun acto no que se tiveron en conta os méritos que durante 4 décadas atesourou e segue a tesourar o homenaxeado Manuel Méndez. Consideramos que esta actitud ennoblece a aqueles que a tomaron e merecen os nosos especiais parabéns. Permítasenos agora que fagamos un resumo de Manolo Méndez como un home que reúne, entre outros, 3 grandes valores. Primeiro, é o home imprescindible que necesita calquer pobo porque non loita un día, nin unha semana, nin varios anos. Ele é dos que loitan toda unha vida para conquerir un mundo mellor. Segundo, vai pola vida co corazón aberto a toda verba amiga, como ten demostrado en múltiples ocasións, dialogando con políticos de distintas opcións, nacionalistas, non nacionalistas, de dereita, de esquerdas, co fin de acadar, por exemplo, a gratuidade da peaxe da Ponte de Rande ou con ocasión de conseguir melloras nas dotacións escolares. E terceiro, é bo e generoso porque non pensa no seu problema, senón no problema dos demais. Demostrouno cando se embarcou no Surelo para ir rumbo á fosa atlántica a tentar impedir que o lixo radiactivo procedente de Europa do Norte fose vertido no fondo do mar fronte ás nosas costas, ou cando colaborou cos traballadores de Ascón, saindo a percura de medios económicos para paliar a precaria situación económica dos máis necesitados pola folga do 1978, e conseguindo que varios artistas plásticos galegos donaran varias obras de arte e facer con elas 2 posas con resultados razoablemente positivos. A todo o anterior, debemos engadirlle que durante a súa vida profesional de 35 anos de docencia foi un exemplar e infatigable traballador do ensino, inculcándolle aos seus alumnos non somente o interese polas ramas do saber, senón tamén o amor e respeto pola natureza, e polo noso idioma, e pola nosa cultura, e pola convivencia cívica. E xa para rematar, decir que Moaña e os moañeses temos que estamos moi orgullosos de contar entre nós con un veciño que ao longo destes últimos 40 anos ten demostrado abondo ser merecente de recibir e mostrar con orgullo
o nomeamento de fillo adoptivo deste maravilloso pobo. Moitas gracias. Pasamos á intervención dos portavoces da corporación e empezamos por o portavoz do BNG, José Manuel Millán López. Ten usted a palabra. Pois, boas tardes. O BNG apoia con todo o entusiasmo a proposta de declaración de Manuel Méndez Fraguas como fillo adoptivo de Moaña. Manuel Méndez é acreedor de moitas distincións. Entre elas, podería ter sido tamén o nomeamento como concelleiro honorario desta corporación, porque méritos no seu traballo como concelleiro entre 1979 e 1983 non lle faltan. O BNG aplaude tamén nel o nomeamento e a trayectoria de Manuel Méndez como defensor dos intereses do pobo, en especial o seu papel nesa primeira corporación democrática moañesa en que é autor de moitos dos grandes feitos que se levaron a cabo naquel primeiro proceso de modernización do noso concello, que o fixo no ardor da mocidade e o entusiasmo descubrindo mundos novos para todos os moañeses. A él e a todos aqueles que ao seu lado estiveron, se debe o primeiro impulso de modernización do noso concello. Como dicía, ampliáronse alumeados, redes de alcantarillado, asfaltáronse novos camiños, soñouse unha Moaña distinta despois daquela longa noite de pedra que viña de atravesar o noso pobo. Pelexouse pola mellora duns servizos educativos que daquela eran prácticamente inútiles para atender o gran boom da poboación que se estaba producindo desde os anos 70 no noso concello. Pero, sobre todo, a eles se debe a implantación do espírito democrático nun concello e nunha vila que viña de 40 anos de duro autoritarismo, sempre pensando en Galiza e sempre pensando na prosperidade e na mellora do pobo galego. Por iso, o BNG apoia a proposta de nomeamento de Manuel Méndez, como tamén, a parte dos seus méritos persoais, como unha homenaxe a toda aquela xeración, todas aquelas persoas que neses anos e nos anos que detrás viñeron, pelexaron, loitaron por unha Moaña e por unha Galiza mellor. Sabemos que Manuel Méndez encarna mellor que ningún outro ese espírito colectivo, daqueles que soñaron unha Galiza cada vez máis libre, cada vez máis próspera e cada vez máis galega. A longa trayectoria posterior daqueles anos en diante convertérono en todo o que se leva dito e reafirmamos nun mestre admirado e querido por todos os seus compañeiros de colexio e por todos os seus alumnos e alumnas, un activo dinamizador cultural. Convertérono nun intelixente líder veciñal, entendendo líder como aquel, non como aquel que se pon por enriba dos outros, senón como aquel que sabe estar entre todos e todas e sabe estructurar as persoas, sabe crear grupos e sabe facer equipos para convencelos a todos, para convencernos a todos de que incluso os logros máis utópicos, se hai esforzo, se hai perseverancia, son posibles. Esa capacidade innata en Méndez, polo seu desprendemento, pola súa humildade, pola súa tenacidade,
pola súa firmeza acompañada de amabilidade, polo amor inquebrantable que sempre profesou e profesa a Galiza, polo amor que profesou e profesa a nosa lingua e a nosa cultura, pola identificación que sempre o caracterizou, polo progreso, o benestar, a liberdade e a vida do noso concello e do noso país. Por todo iso, vou repetir as palabras de Gonzalo, que me parecen moi atinadas e que tiña xa copiadas, que empezou nas teu rematas. Por iso, Manuel Méndez merece mellor que calquera outro, ou tanto como calquera outro, as palabras de Bertolt Brecht que din: hai homes que loitan un día e son bons, hainos que loitan un ano e son mellores, hainos que loitan moitos anos e son moi bons, pero tamén os hai que loitan toda a vida, todos e cada un dos días da súa vida, e eses son os imprescindibles. Por iso, reitero, o BNG apoiará entusiasmado a proposta de nomeamento. como participante activo en programacións, eventos e acontecementos de carácter educativo, cultural, deportivo, político, cívico, musical, etnográfico, folclórico, etc. O Partido Popular celebra e asume con toda a corporación municipal e o Concello de Moaña esta distinción a Manuel Méndez Fraguas, persoa que acreditou, como consta na apelación de méritos aportados pola ponencia, un traballo persoal, cultural e educativo reflectido nas sucesivas xeracións de alumnos do actual Colexio de Regueiro, a difusión del Troiro ou a fotografía histórica, entre outros labores merecentes do recoñecemento oficial do fillo adoptivo do Concello de Moaña. Boas tardes a todos. Eu creo que con este acto administrativo o que estamos facendo é darlle traslación a un papel a algo que na realidade xa é que Manolo é un fillo máis deste noso Concello que é Moaña. E ademais animo as persoas que tamén prepararon a documentación para que Manolo sexa hoxe declarado fillo adoptivo, que acto seguido, unha vez que xa é fillo adoptivo, o declaremos fillo predilecto, que é o que toca. Ben, ao falar de último, ten que escapar de repetiros o currículum que adorna a personalidade de Manolo Méndez. É unha persona de sobra conocida. Se cadra, aqueles que fomos alumnos del, cando no 72 se construiu o Colexio de Reibón, e formamos parte dos miles de alumnos que nos agruparon naquele Colexio de Reibón, igual temos unhas vivencias máis frescas e máis personais daquele grupo de mestres, todos xóvenes, iso sí é certo, que viñan falando galego ao Colexio de Reibón en algo tan rupturista naquel momento. Unha visión e coa perspectiva que dá eses 40 anos de distancia, pois unha añora aqueles tempos e bota de menos aquela recua de mestres progresistas, todos xóvenes, que facían das aulas efectivamente un sitio donde convivir e convivir ben, moi ben. Posteriormente, Manolo participou en un sinfín de colectivos veciñais, colectivos sociais, culturais, donde sempre mostrou a faceta máis desinteresada. Pero o que realmente mostrou a faceta máis desinteresada foi no colectivo onde eu máis conviví con el, que foi na plataforma cidadana pola supresión da PS. E foi algo que a mí sempre me chamou a atención, a implicación dunha persona como Manolo, cando participou como presidente, como secretario, creo que foi de todo na plataforma,
porque era unha persona que non iba a Vigo, non atravesaba a ponte e non pagaba peaxe, o peaxe que prácticamente os que estábamos ao frente, os que participamos naquela plataforma, nos mirábamos obligados a pagar. Manolo non pagaba o peaxe, non? Era difícil entender como unha persona que non pasaba por aquelas cabinas que eran a fronteira de Moaña con Vigo, pois derrochaba tanta vitalidade e era capaz de levar a cabo tantas iniciativas tan mediáticas e que tan bo resultado e tan bo acollimento tuveron na ciudadanía que ao postre, ao final, conseguiuse coa implicación de moitas persoas, rematar coaquela peaxe injusta. Quería destacar estas dúas circunstancias porque son as que máis me aproximan a él, e tamén non podo deixar de destacar que aqueles que conocemos a faceta persoal de Manolo se cadra e ainda estamos máis convencidos para nomealo fillo adoptivo. Se aquí houbera unha competición, Manolo sería o ganador e habría unha césit que sería para a súa compañeira Elisa. Gracias. A votación é por asentimento, por lo tanto non se procede a votación, senón xa queda nominado por asentimento. Señor alcalde, señoras e señores concelleiros, amigas e amigos, moi emocionado, como podedes comprender, gustaríame decir
unhas breves palabras, 15 minutos. Non hai máis que decir. É para min unha honra recibir este nomeamento, como podes imaginar, que en tan contadas ocasións foi concedido polo noso Concello. Quero agradecer, en primeiro lugar, a toda a Corporación Municipal que o acordara por o sentimento, como acabo de escoitar, e dentro dela, de unha maneira especial, as miñas exalumnas que foron as instructoras do expediente, como escoitastes, a Colomba López Freire, a Marta Freire Riobó, a Coral Río Santomé, unha das miñas primeiras alumnas en Reigón, creo que cando tiña 6 anos, sin esquecerme tampouco, por suposto, de Víctor Pastoriza. En segundo lugar, teño que agradecer de corazón o traballo da que eu chamo a comisión das 9 persoas que se empeñaron en recoller firmas e propoñer a corporación este tema, actuando case sempre ás miñas costas e ocultándome, vacilándome, acochándome o que estaban facendo, o que estaban tramando, de que claro, a Policía Municipal, que me informa, me ten informado, pois e algún firmante dixome, eu firmei porque eras ti. Entón, fui enterando pouco a pouco. Gracias tamén a todas e todos os presentes que quixestes agasallarme coa vosa compañía. En terceiro lugar, moitas gracias a todos que me precederon no uso da palabra e que se mostraron excesivamente generosos atribuíndome méritos que eu considero colectivos e poucas veces individuais, como explicarei a continuación. Decir que na moi grande parte dos méritos que se me outorgan, teño que sinalar que sempre foron moitas as persoas que traballando o meu carón nos permitiron lograr unha serie de metas que nos propuxemos. Sempre houbo un traballo en equipo e non fun eu o único protagonista. O número de colectivos nos que me integrei ou nos que contribuín a crear ou a potenciar demostra que as asociacións que hai en Moaña, o número de asociacións é e foi moi importante desde hai algo máis de 100 anos. O que demostra, como digo, que Moaña é un concello vivo, é un concello moi activo. Todas as persoas que estiveron ao meu carón, en especial a miña compañeira Elisa, son tan merecentes como a min desta distinción que se me outorga ou doutra semellante. Por último, se fora posible, quero compartir este nomeamento con outros moitos veciños nosos que tamén un día chegaron de fora para traballar e para vivir en Moaña desde hai moitísimos anos. Quero lembrarme, como fixemos no último libro da historia da escola pública, de moitas mestras e moitos mestres que viñeron de outros lugares de Galicia e botaron aquí a moi grande parte da súa vida laboral. Quero lembrarme de todas as xentes de calquera outra profesión, dos médicos, por exemplo. Lembrome de algúns que tamén exerceron toda a súa vida laboral neste concello. E quero lembrarme tamén, por último, daqueles canteiros portugueses que viñeron para as canteiras do Cocho e da Borna e que se instalaron aquí, fundamentalmente en Meira, como sabedes, e formaron cada un a súa familia, con fillos, con netos, bisnetos que conviven entre nós. A todos eles e elas quero facerlle chegar o meu e, se me permitides, tamén o vosso agradecemento. Moitas gracias.
mañá falarei un poquinho máis. E ahora, para rematar, como alcalde de Moaña, felicitar a Manuel Méndez por o seu traballo por Moaña. Como ben teño dito en muitas ocasiones, hai xente que nunca se llama esta distinción, pero neste caso, sí, entre todos somos capaces de facer este reconhecimento. Felicitar, como non, a todos os moañeses e moañesas, os seus fillos, a súa muller, as instructoras, os amigos, os colectivos, o Departamento de Cultura e a toda a corporación por a aprobación deste pleno e a distinción de fillo adoptivo a Manuel Méndez Fraga. Decir que Moaña é un pobo integrador e solidario, e resaltar o bo facer da súa xente dos seus fillos adoptivos e predilectos tales como no seu momento con Eugenio Montero Ríos no ano 1910 e Vicente Reguera, adoptivos tamén no ano 1910. Ernesto Carballo García, predilecto no ano 1925, Daniel da Sota e Valdecilla, adoptivo tamén en 1927, Emiliano Iglesias Ambrosio, fillo adoptivo tamén en 1934, José Soaje Hermida, predilecto no ano 1934, Donato Bernardes Sotelo, fillo adoptivo no ano 2001, e Santiago Castrejo Bolívar, fillo predilecto no ano 2010. Hoxe, gracias a todos os veciños e veciñas de Moaña, temos un novo fillo que temos que cuidar, Manuel Méndez Fraguas, ano 2012. Gracias, Moaña, gracias, Moaña.